A nova sede da Policía Local de Rianxo xa é unha realidade. As obras iniciáranse hai máis dunha década ao abeiro do Plan E que daquela impulsaba o Goberno Central. Tras anos paralizadas, o Plan Único da Deputación permitiu retomar o proxecto cun investimento de máis de 100.000 euros, dotando o servizo dunhas instalacións modernas e independentes nun local situado tras a Igrexa da Guadalupe. Ata o momento viñan ocupando parte da planta baixa da Casa Consistorial. Que dotar dun equipamento público novo, individual, independente, con todas as comodidades e modernidades para un corpo que é esencial na vida municipal de Rianxo. E agradecer á Corporación pois a colaboración coa Deputación, a Deputación que neste caso, como sempre, apoia na parte máis importante, que é a parte dos recursos económicos para materializar as necesidades dos concellos. Neste caso, como digo, dotar dun equipamento municipal tan esencial como a sede da Policía Local. Ademais dunha notable mellora nas condicións de traballo, esta nova sede suporá unha maior operatividade do servizo. As instalacións contan con área de oficinas e atención cidadá, unha sala de rexistros e vestiarios, repartidos en algo máis de 200 metros cadrados. Reservouse tamén unha pequena sala na que se recolle parte da historia do corpo a través de fotos e documentos. Este servizo adquire unha maior calidade, un espazo para atender a cidadanía e para dar servizo aos veciños mellor, para o propio Policía Local, que aquí se vai sentir cunha un pouco mellores condicións hixiénicas de sanidade e de desenvolvemento do traballo, con un certo carácter tamén independente, sin estar afastado do que é a Casa do Concello. Non será esta a única obra que se executará en Rianxo no marco do Plan Único. Para o 2020 está prevista a construción do novo arquivo municipal. As rentes deste edificio hai outro proxecto que é o arquivo municipal, que está incluído tamén no plan da Deputación e que verá ao longo do ano vindeiro a súa execución. Segundo indicou o presidente da Deputación, nos últimos 4 anos desenvolvéronse en Rianxo obras por valor de máis de 4 millóns de euros no marco deste programa.